Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. E que tal me quedaba? Preguntei. Como? Preguntou desorientado. O pixama, que tal me quedaba? Insistín. Froilán enrugou o fociño pensando en se me soltaba unha barbaridade ou me devolvía a realidade. Tratándose de Cira, seguramente non. Nunca lle escoitei nada agradable de ninguén, e viceversa, dixo con retranca. Imos facer máis exercicios deses de confianza, ou? Preguntei. Non creo que vayan servir para nada, nin que teñamos tempo para practicar. Estou pensando en que será mellor, dixo desorientado. Erguiuse e volviu para a cociña. Non está preparada, xa. Sí, xa che entendín, pero... Bueno, está ben, dicía sen ánimo. Tirou o teléfono contra algo e volveu á habitación. Xa está recuperada? Preguntou sen retranca e sen nada. Encollíme de ombreiros. Descansa un pouco máis, dixo volvendo para a cociña. Remexeu nas alacenas, chocoleou tixolas a cacharros e ao pouco comezou a ulir a comida. Escoiteino varias veces vindo cara á habitación e volvendo antes de chegar. Érguete, fixen algo de comer, case ordeou. Na cociña había un plato posto. El quedou de pé ca mirada perdida e con cara de preocupación. Ti non comes nada? Preguntei sen parar de comer. Non teño fame, respondiu. Despois de uns minutos de silencio, soou o seu teléfono. Mirouno de reollo, sorprendido de que aínda funcionase e ao mesmo tempo apático. Silencio. Ao pouco volviu soar e, tomando alento de mal xenio, colliuno. Sí? Dixo con voz tranquila. Que sí? Berrou. Pousou o móvil enriba da pedra da cociña e seguiu mirando para ningures. Do teléfono saía unha voz chillona de home. Non se distinguía ben o que falaba, só se adiviñaba a intención. Cada pouco unhas preguntas de confirmación que ao non escoitar resposta insistían e berraban, demandando atención. Que sí, hostia! Berrou Froilán sen moverse. A voz saía do teléfono sen tomar alento. Froilán incorporouse, mirou o teléfono, colliuno e colgou. Tirouno de novo contra a parede. Bo, dixen vendo caer sen romper. Mirouno, pero non dixo nada. Saiu da cociña e deu voltas polo corredor. Volviu. Mira, estes dinme que temos que volver, pero non estou seguro de que sexa o máis intelixente, dixo por fin. A vila? Preguntei referíndome ao último pobo onde estivéramos. Non, a cidade, dixo mirándome fixamente. Pois non parece o máis intelixente, tendo en conta que non facedes máis que dicirme que me van matar. Non, queren que vaias uns meses atrás, dixo. Oi, sí, eu quero ser millonaria e vivir nunha desas casas que hai ali abaixo, dixen sinalando a fiestra. Eles creen que o podes facer, que deberías poder facelo, dixo. E ti que crees? Preguntei. Nada, eu xa non creo nada, dixo decepcionado. Pasou algo? Interroguei. Non, respondiu sen convencemento. Acabouse.